A Tunisia post-Ben Ali comeza a cobrar forma como referencia política dentro dos cambios que están ocorrendo no mundo árabe ante a realización o pasado domingo 23 de outubro das eleccións para a Asamblea Constituinte deste país magrebí. Según datos preliminares, a preponderancia que terá o movimento islamista en nada dentro da nova constitución da Asamblea Constituinte en Tunisia determina un escenario político completamente nuevo dentro deste país nordafricano e, por lo tanto, unha correlación de forzas e de equilibrios políticos sumamente decisivo no transcurso da vida política deste país para os próximos tempos. Tunisia, tras máis de 5 décadas de poder autocrático, tanto do presidente Bourguiba como do recentemente deposto autócrata Zinedine El Abidine Ben Ali, inicia unha nova andaina democrática onde os partidos islamistas moderados como o movimento Ennahda poderían constituirse como actor político máis relevante e unha referencia política para o resto dos países do norte de África, en especial de cara ás eleccións tamén da Asamblea Constituinte que se celebraron o próximo mes de novembro en Egipto, e onde o movimento islamista da Irmandade Musulmana pode constituirse como o principal actor político. Os islamistas moderados, tanto en Tunisia como en Egipto, poden ter no partido AKP de Turquía no poder en ese país desde o ano 2002 como unha referencia política de concreción dun islamismo moderado e incluso dun islamismo laico para determinados sectores progresistas dentro das sociedades tanto tunecina como egipcia, que poden ver os islamistas como un actor preponderante dentro do novo panorama político que se está abrindo no escenario do mundo árabe ante as convulsións e as revolucións políticas dos últimos meses. Particularmente, a estabilidade democrática de Tunisia e a súa referencia dentro deste proceso de cambios no mundo árabe contrasta abertamente coa situación que se vive na veciña Libia, principalmente ante a morte do ex-líder o coronel Muammar al-Gaddafi por mans dos rebeldes a pasada semana, as escenas de violencia que se poden estar escenificando en diversos sectores, sobre todo dos actores políticos dentro do Consello Nacional de Transición Libio, que liderará a transición post-Gaddafi neste país e cuyas actores políticos implicados poden dar en curso a unha polarización e unha loita de intereses nas que se implicarían necesariamente as potencias occidentais, especialmente Estados Unidos e Europa, que desexan a apertura dos recursos energéticos libios. A inestabilidade libia contrastaría entón coa posible estabilidade nun país como Tunisia, que foi o que iniciou as rebelións políticas no mundo árabe precisamente a comezos deste ano, coa caída da autocracia de Ben Ali, e que pode servir de referencia principalmente para outros países con peso estratégico e xeopolítico moito máis decisivo na rexión, como é o caso de Egipto. Por lo tanto, o exemplo tunecino, de alguna forma, contrasta coa posibilidade de apertura dun escenario de sectarismo e de violencia política na Libia post-Gaddafi, e tomando en conta tamén a actuación preponderante dun novo movimento islamista, no caso tunecino, que pode ser o actor principal da transición dese país cara á democracia. A posibilidade de que os movimentos islamistas moderados se convertan así en actores protagónicos preponderantes das transicións árabes é un factor que o Occidente de alguma forma ten que tomar en conta para abrir unha nova estrategia e unha nova visión cara ao novo mundo árabe que se está abrindo a partir de agora. Tunisia, nese sentido, coas súas democráticas eleccións da Asamblea Constituinte, pode e debe reproducirse como unha referencia de estabilidade e de democracia dentro do mundo árabe.